caza. En Couto de Caza seguimos recorrendo os tecores galegos. En primer lugar, acercámonos a Pazos de Borbén, donde nos van a mostrar as impresións sobre este inicio de temporada de caza. Couto de Caza, en a Nove Televisión. Acompañádenos. Acompáñanos en primer lugar Pablo. Buenos días, Pablo. Buenos días. Bueno, aparte da chuvia, como vai a tempada? Primeiro a de menor. De menor nos vamos, xa non vamos 7 coellos, un por día. Vale. Tampouco queremos matar máis. Moito non hai tampouco, pero bueno, é así, hai moi pouca cousa. O tema do coello é unha situación complicada e delicada, non? Sí, a ver, o monte non axuda, broza, bichería, moitos factores en contra. E chuvia todos os días? Iso tamén afecta bastante, sobre todo pos cans. Pero bueno. Os cans traballan mellor con fresco que con... xa saben que estamos aquí ocupados, por eso botan os coellos. Claro, xa vou que vou marchando algún. Bueno, hai que ser sufridores, non? Ni máis ni menos, non queda outra. A vida do cazador é moi dura, Prova delo é, mira, estamos aquí a intemperie hoxe, pero non, nin con agua nos para, non? Con agua, me cago en Dios, nós temos que... O vicio é superior. Falando do vicio, como cambiou o vicio a situación da caza desde que empezaches a cazar? Muchísimo, muchísimo. En primer lugar, antes non se encontraba un jabalí, non se encontraba un corzo, ahora parece de todo menos coellos. Menos coellos. E daquela, pois, nunha mañán matar 5 ou 6 coellos ou tirarlle, cando eu empecé, fai 50 anos, era fácil. O sea que é moi difícil. Sobre todo, o peor de todo é que vai ser moi difícil volver a esa situación. No, eu creo que eso xa non vamos a ver máis. Únicamente indo a finca. É que eu boten de noite pola mañá. Porque nos ten moitos días fora, senón... Que nos ten moitos días, senón nin eso tan chica. Pero bueno, se nos clasificamos para os cazadores é por sufridores, é dicir, vimos ao monte, botamos a mañá, levantamos un par de coellos, aínda que chova da igual, estamos aquí en contacto ca naturaleza, disfrutando sobre todo o traballo dos cans. Tomarlle un bo cocidiño ou que sea cos amigos é o mellor que hai. É o mellor de todo. Eso é o que fai parte da caza. Falando da caza, ao final salta sempre o mismo, o jabalí. Como vamos de tempada de maior, Pablo? Baixou tamén bastante. Eu penso que un 50% que había. Esa famosa alarma cinegética de que hai jabalís en todas partes, que comen a xente das cidades, decir, no campo non se nota, non? Hai o 50, eu penso que o 50% baixou do que había. Do ano pasado este ano hai moito menos. No, desde que se gestionan os vedados, desde que se gestionan as zonas de adiestramiento, queres que non os animais non teñen onde quedar. No, para aquí na nosa zona baixou muchísimo. Aquí na nosa zona baixou, o jabalí baixou moito. Vexo por aquí que aparecen os protagonistas da xornada de caza. Con que cans cazades habitualmente? Gichos, normalmente gichos. Un podengos e os que temos. Eu, polo menos, eu son podengo totalmente. Son cans que se adaptan, digamos, ben a este tipo de terreno, non? Sí, bueno, hai quen caza con bilis, que tamén son cans, pero bueno, son máis ben cans de rastro, o gicho é totalmente distinto. É un cazar máis rápido, un cazar máis bonito. Máis dinámico. O que lle gusta máis dinámico. máis. Ao final o problema non son os cans ni os cazadores, o problema son os coellos. Ese é o peor. Que para encontrar unha é difícil, pero bueno. Hai que facer números. É unha suerte. Bueno, pero entonces vamos a seguir un pouco máis aquí ao directivo da Sociedade de Caza que poña máis carne no asador, porque a verdade é que xa poñedes moito durante todo o ano, non? Cal é a función da Sociedade de Caza para poder chegar a unha temporada de caza pois con algunhas expectativas, Pablo? Pois sempre, intentar soltar caza, preparar biotopos, depois que che vayan arriba ou non xa é suerte, entre a peste, bichería, de todo. Botas prácticamente todo o ano no monte. Cantos socios sodes aquí na Sociedade de Caza de Pazos de Borbén? Andaron rondando os 70, 67, 70 ahora mismo. Prácticamente o 80% dos ingresos van destinados a gestionar sobre todo o hábitat, que é o que máis necesita o coello, non? Sí, entre limpezas, botar coellos, vai todo eso, outra cosa non se gasta. Bueno, son seguros e tal, pero
todo vellos. O sentido general é que estamos, desde a Sociedade de Caza, demasiado solos en esta labor, non? Sí, isto está claro que como se non o faz desde a sociedade, outro lado non vas facer. É así. Expectativas de cara ao futuro, Pablo? Eu non as vexo. Eu non as vexo. Vamos preguntar ao veterano que ten máis experiencia. Que perspectiva? Caza maior é o que vai quedar en Galicia, me parece a min. Porque... Sí, porque os cazadores tamén vamos a menos. Exactamente. Na sociedade aquí chegou a haber casi 200, e agora mira cantos somos, 67 ou... O sea que en Puente Caldelas hubo casi 300 cazadores, agora hai non chega a 100. O sea que as sociedades van cada vez a menos. Non hai relevo generacional, a caza socialmente ten un problema de imaxen sobre todo, e está moi complicado revertir esa situación, non? Sí, é verdad que é eso. Eso, en primeiro lugar, é o problema que ten, que non hai, e a xuventud non mira por eso, non, que por un lado me parece ben, non? Pero é así. O sea que entonces, canto acaben unha generación así un pouco tal, adiós moi buenas. Bueno, pues vamos a deixarvos que sigades disfrutando na medida das posibilidades da xornada de caza. Agora total mollados xa estamos. Para a hora de comer ven aí, ou como decía o home cocido está prácticamente asegurado. Entonces, tampouco Hoxe está asegurado. Hoxe está asegurado, o tempo préstase, como se suele dicir, o máis importante é non levar un golpe. Eso é verdade, non levando un golpe xa un anda feliz no monte. Bueno, pois non vos entretenemos máis porque aquí Pablo xa sente latir os cans e está algo nervioso, total, non sei. Vai para o coche. Para eso tamén hai que ter ansia, Entonces, todo ten o seu. O dito, que sigade disfrutando, moitísimas gracias e volveremos a vernos no monte esperando que comáis conexos. A esperanza é o último que se perde. Eso está claro. Hasta a última hora. Moitísimas gracias Pablo. Veña, nada, gracias. Sí, eso debo ir para. Pasa que non oímos orellas. Cosa rara. Ven, pequeno, ven. Vente, pequeno. Venga, vamos, ala. Vente, pequeno. Vente, anda, vente. Vente. Estos son os dous veteranos. Tanto un como... ¿Qué? Vente, anda, ven. No. Vente, anda, vente. Vente, pequeno. ¡Tú, vamos! Son os veteraninos que temos. Para marchar o meu. Ao final tens que ir alá, Pablo. Vamos, Lolo, vamos. Pistón, vamos, vete. Anda. Ahora cando pase para lá, ali na Casa de Cultura, doulle unha taciña da casa. Para que probes se está salado. Así que probas se está salado, non?
Que no, pozo non meto, cabrón. Oye, che podo dicir das palomas. Espera, que... Que grave a historia, Eu te presento. Eu te presento. Eu te presento. Você ten máis pinta de cazador. Teño máis pinta de cazador. Seguimos polo Concello de Pazo de Borbén e agora achegámonos a Moscoso e acompáñanos Alejandro a miña dereita e Daniel a miña izquierda. Vamos a empezar pola dereita. Bos días, Alejandro. Bos días. Bueno, como vai a temporada aquí na explotación cinexética comercial de Moscoso? Bueno, ben. Vai vendo os coelliños, vaise pasando o día. Sí, para divertirse ainda hai. Non é fácil hoxe en día topar sitios onde poder divertirse cos conexos. Non. Polo que se oye por aí, nada. No, está todo Galicia Sí, máis ou todo menos nada. igual. Sí. Pero bueno, temos aquí a parte do secreto que nos vai contar agora o traballador da explotación. Como se consigue, Daniel, que os conexos cheguen á temporada de caza, polo menos? Moitísimo traballo. Moitísimo. A xente para traballar tampouco hai moita, non? Non está moito pola labor de querer botar unha man, pero, bueno, soltando pouco a pouco e nada, ter sorte de que non veña unha peste no mes de setembro e que nos acompaña algo tempo. Que agora con esta chuvia... Esta temporada conexos máis ou menos, pero de chuvia vamos ben, non? Bo, de chuvia casi para nadar. Sí, demasiada chuvia. Esperemos que non afogen con tanta Con agua. tanta agua. Cantos anos levades con este modelo de xestión aquí no monte da explotación? Empezamos no 2010, pois botalle conta. 13 anos levamos. 13 anos e, bueno, houve temporadas boas e temporadas peores, como a Galicia. Galicia echa así. Cantos socios sodes na explotación, Daniel? 23, E gestionades en extensión cantas hectáreas? 500, 500 hectáreas. con propiedades incluídas, monte e propiedades. Sí, en monte comunal máis propiedades particulares. Foi das primeiras explotacións que se fixo en Galicia. Pois seguramente, esta máis, creo que sí, máis unha que se fixo aí na zona da Cañizo, por aí que tamén había unha, non? Sí, foron unha das primeiras, sí. Moita culpa de que non haxa conexos teñen os cazadores que os van matando de vez en cuando, non? Pois xa nos contou un paxaro que aquí o cazador do lado fala pouco, pero algún conexo xa colgou no cinto, non? Algo sí. A muestra xa atenden na casa, non? Sí. Bueno, pois vamos a seguir que sigades disfrutando o día, aínda que o tempo non acompaña moito, pero bueno, os cazadores tamén estamos acostumbrados a este tipo de... Estamos en Galicia. Estamos en Galicia e non hai moito máis que facerlle. Pasar a mañán e nada, disfrutar da compañía, do traballo dos cans e pouco a pouco intentar levantar as poblacións. Sí, se po ano non é mellor que non sea peor. Bueno, pois xa sabes que che quedan deberes, Daniel. Tens que seguir funcionando. En eses deberes, digamos, pouco a pouco, que se fai durante todo o monte aquí, durante todo o ano no monte aquí en Moscoso, Daniel? Cortes de contratores, limpieza en general, para que poidan circular os cazadores, as soltas, biotopos. Cambiou moito o monte nos últimos anos aquí? Moitísimo. Pasou de haber zonas de folgadío e zonas de raso por todos os sitios, animales no monte e non haber nada. Entón, tens que gestionar con queimas, como se mira aquí enfrente. Facemos queimas na temporada que nos deixan facelas
para despois haber unha discontinuidade máis luz. Sí, a limpieza, o conexo que nadie del vídeo é un animal de espacios abertos. En eso das queimas tamén eres un artista, non? Sí, de algo entendo. Son moitos anos de experiencia tamén, non? Traballando de bombero forestal, algo entendo. Algo entendo. Casi entendes máis de bombero forestal que de cazador, porque me parece que che dan algo de pena aos conexos a hora de abatilos. Sí, a verdade xe dita, desde que me dedico ás soltas, coñolle cariño, son como compañeiros, entón. Mas ao final, hai que reconocerlo, casi somos os maiores ecologistas, facemos o traballo, introducimos os animales, xa ves, danos hasta lástima abatilos, porque sin eles tampouco non sería nada. Home, sí, a verdade, eu ainda non levo nin o primeiro, xa, a veces miro os correr e xa liña punto. Sí. Bueno, pero é unha satisfacción tamén velos correr, é que sí? Sí, a verdade que dá justo. Dá justo que veñas ao monte e que botes caza. Aunque non a mates, pero que botes 5, 6 coellos, 7, iso é precioso. Bueno, pois, ojalá che pudésemos dar algo máis, pero desexámosche suerte e damosche ánimos para que sigas en este traballo. A ver se algún máis se incorpora á plantilla de traballadores e conseguides, bueno, pois, seguir levando como levades a explotación e, sobre todo, que os socios e os que veñan a entrenar poidan disfrutar deste cachico de monte tan ben cuidado. Sí, xusto. Que a xente disfrute, que é o importante, que veñan e que polo menos boten coellos e que se pode circular polo monte, que tamén é importante. E Alejandro que deixe de matar neles, porque iso vai no debe, así que xa sabes, pouco a pouco, e non estropees o traballo de Daniel, que lle costou moito traballo ter aí esos conexiños para que agora podamos disfrutar todos. No, ele é un dos que axuda. Bueno, pois nada, moitísimas gracias, o de sempre, verémonos no monte, que sigades con esta línea de actuación, e o de sempre, desexarvos sorte, porque o traballo seguro que non vos vai faltar. Moitísimas gracias, Alejandro. Moitísimas gracias, Daniel. Bueno, pois seguimos recorrendo os tecores galegos e hoxe chegámonos a Ponte Caldelas, ao tecor de Verdeseixo. Acompáñanos Santi, Manolo, Sonia e Ramón. Bos días, chicos. Roberto. Buenos días. Buenos días. Bueno, pois xa me engañei, é Roberto, pero non pasa nada. Xa sabe que iba por el, verdad, Roberto? Ves. A buenos entendedores, poucas palabras. Bueno, como vai, sobre todo a tempada de maior, que é o que vos dedicades maioritariamente, Santi? Bueno, a temporada de maior este ano, pois, custounos un pouquiño arrancar, polo tema de que fixo moito calor, e esas cousas todas, os cans sin salindo pouco. Pero bueno, ao final, pois, ahora a temporada parece que empeza a mellorar un pouco, e aí estamos, abatindo un par de jabalís, 2, 3, cada domingo, e bueno, aí facendo, cuesta xintiña, cando non falla, normalmente acerta, e aí andamos. Non me digas que tendes vos algo que ver con o tema este de pedir agua. Fai falta, un ajo fai falta, pero xa pedi parando que xa chega. Leva chovendo, me cago en día. Sonia, como se leva o tema este de encima vir ao monte e mollarse todos os días? Bueno, lévase bastante ben, non importa. Sí, abrigados con roupa e paraguas non pasa nada. A pregunta do millón sempre, que tal te tratan estes componentes masculinos do equipo? De maravilla, non hai queixa. Non hai queixa, No, de máis maravilla. lles vale tamén. Sí, máis lle vale que, bueno, ainda hai outra chica máis, pero hoxe non puido vir. Vale. Máis lle vale. Pero entonces trátante perfectamente. Sí, de maravilla. É dicir, o de sempre, é dicir, as mulleres estades perfectamente integradas na actividade cinexética. Sí, totalmente, aparte xa levamos anos e sí, ben. Non sei, Roberto, se pensa o mesmo de mollarse ou lle gusta máis traballar en seco? No, a
mí dame igual. Se poden caer chustos, vou igual. Non teño problema. A prueba delo é o día de hoxe, que a verdad que non me acompaña. Onte, a semana pasada, todos igual, Non, pero non perde un día de caza. hai que ir. O teu xa casi é un vicio, entonces. Son adicto. Adicto. Son adicto. Ese famoso tema que saleu fai nada, un mes desa presunta superpoblación de jabalís en Galicia, apréciase desde a Sociedade de Caza, Santi? Home, aquí onde nós penso que nós seguimos con todos os anos. Esa superpoblación que hai aí, haberá en sitios, en zonas. Nós, de feito, non cambiamos o plan, nin fixemos nada, que cazamos só os domingos, e, bueno, estamos con a mesma densidade. Creo que incluso mellor algo menos que outros anos, creo. Pero, bueno, aquí por menos na nosa zona. Os rastreadores tamén poden opinar, porque ao final son os que topan o rastro, non? É verdade, sí, sobre todo iso. E como andamos de rastro este ano? Bueno, de momento bastante floxos, a tempo que levamos bastante floxos. Bueno, vamos topando. Tamén ganas poñedes poucas, Tamén é verdade. Non, é o tempo que non nos axuda, o tempo non nos axuda. Queda moita temporada todavía, non, Sonia? Sí, queda moita. O mellor ven despois, sempre de noviembre pa diante. O Santi apunta un pouco os que van caindo, pero tamén tens que apuntar os que van marchando. Marchan bastantes, por desgracia, porque esta xentiña ás veces tamén fai como a min. A min os dous que me saliron fallei os dous, pero bueno, o meu traballo non é ese. O meu traballo é coordinalos un pouco para que les vayan acertando, pero, bueno... Ao final ni nos coordinas a ele, ni acertas ti. Non nos podemos queixar. O importante é, como se suele decir no colectivo, pasalo ben e non levar un golpe, non? Eu son a canota ás cruces este ano non me chega a libreta. Bueno, tes aquí os dous pichichos do ano pasado. Pero o pichichi do ano pasado non conta para este ano, No, eso non. É igual que o campeón de Liga, hai que revalidar. Pero están aquí. Están aquí. Este ano 100% de momento. Bueno, ves. Cantos jabalíes leva, Roberto? No, este ano un e un corto. Pero bueno, a 7 do ano pasado. Bueno, pero o que conta é efectividade, é o que estamos falando, é do 100%, que esa é outra das cousas tamén que ao final... El tiro que pega, bicho que mata, pero A efectividade das cuadrillas é complicado subila, non? Sí, é complicado. E máis en días como hoxe, non? Días como hoxe xa ves aquí, por culpa vosa, debaixo do paraguas, que tiñamos que estar atendendo, cando se entera o vello, verás o que nos fai. Pero esto, cando salga o programa xa o vello non está atendendo. Podemos dizer, xa tiñamos recollido, vale? Agora tocará ir comer un bo cocido, porque o día préstase, e de que a vindeira semana, non, Santi? Por suposto, vamos agora a comer, nós comemos o bocadillo, non comemos o cocido, eso mandaremos yo á noite, pero bueno, temos que ir porque a tarde hai un par de emplaces e hai que ir ali a mirar se están. Por insistir que non sea, non, Roberto? Hai que darlle. A chuvia non... ni caso. Bueno, cando volvamos traeremoslle un paquete de folios e un bolígrafo novo a Sonia para que siga unha libreta nova. Para que siga apuntando. É verdade que, bueno, olles, a muller fai unha labor importante. E máis bordalle moito traballo, non? Bastante. Ás veces tamén nos vacila máis da conta, pero bueno, vai facendo o seu, como a todos. Bueno, pois volvemos ao principio, o importante é pasalo ben, compartir, bueno, pois estes días que moitos non saben o que é compartir un día de chuvia, porque os días de chuvia tamén teñen o seu encanto, non, Sonia? Sí, teñen. Os cazadores somos así, que llevamos a facer? O dito, moitísimas gracias por recibirnos, moitísimas gracias por participar desta actividade chamada caza, é verdad que se volve felices, polo tanto, máis non se pode pedir. Gracias a vos por vir, cada vez que querades facer algo, sempre sabedes, aquí estamos, encantados de recibirvos e todo eso. Os pichichis que vayan afinando. Bueno, faremos o posible, pero bueno, a ver, pouco a pouco. Agora co tema do bar tamén vos lo poñe máis complicado. Non é mirade onte, aí no último minuto. Salta, sí. Por eso, no, porque despois antes decía, no, vai arrasto, godelle e tal, pero ahora claro, ahora vas ao bar e nada, o tiro 10 metros diante. Pero estes aplican o mismo reglamento. Vale. Cando fallan é que viña moi rápido, non podían tirar ben, que viña moi tapado como donte, depende da forza. Tamén é verdad que hai que dicilo, os jabalís tampouco se deixan, Claro. Son máis finos que nós. Pois, moitísimas gracias, de verdade. Roberto, Sonia, Manuel, o incombustible Santi, que está ao pé do cañón todos os días. Moitísimas gracias a todos. Gracias a vos.
¡Vamos! Hay otro lado, atenta madre. Viva la caza.